Este primeiro traballo de Pés de Lan contén como tres partes. O CD coas músicas, hai un libro e tamén hai un DVD. O bon que ten é que tes un CD donde salen as músicas que ti podes poñer. O repertorio está composto por temas galegos e portugueses. Son temas tradicionais. Además ten o DVD, non? Que se ven as imáxenes dos nenos ou, bueno, da xente bailando, non? Como se fan os bailes, como están divididas as partes, as estructuras, todo, os pasos, como se pode facer todo. Podes aprender todas as danzas que despois vas bailar cando escoites a música. O libro contén ademais partituras e os esquemas rítmicos, pois, para poder ser tocadas, non? Interpretadas por calqueira músico, profe incluso. Ten unhas ilustracións que as fixo Xoán Vaz de Carballo. O libro contén as letras para cantar. Pois ten partituras, ten descripcións, ten as explicacións das danzas, o glosario. E incluso os pasos especificados para poder bailalos. Non hai problema, calquera pode bailar as danzas polo libro. Esta parte descriptiva no libro e a parte didáctica no vídeo. É un traballo tamén bastante axeitado para o público familiar, para bailar cos fillos ou coa familia. Está dirixido a todo o público, pero tamén enfocado un poquiño á xente profesional da música do baile. Nosotros o que queremos sobre todo é, pois, facilitar a xente que quere montar as danzas. Os docentes, os profesores de música, para que poidan levalo ás escolas, aos instructores de baile das agrupacións folclóricas, para que poidan levalo tamén ás agrupacións. E agora faríamos 1, 2, 1, 2, 3. Colabora con nós Guadi Galego. Tamén participou no inicio deste grupo. A instrumentación tamén de Pedro Pascual. Que además del músico que tocou, pois é o produtor do disco. Celina da Piedade, que é unha das que iniciou este proxecto en Portugal. Creo que é moi necesario un traballo como este porque tiñamos esa asignatura pendiente, no? Que era facer bailar ao público. Investigar, ver de onde veñen as cancións, ver si teñen danzas, si non teñen danzas, para que sirven as danzas.